E seguimos mirando o pasado, porque hai uns 2000 anos os romanos pisaban uvas para facer viño entre outros moitos sitios en Ourense. En Oimbra están recreando como eran aqueles momentos de hai centos de anos. Neste lagar restaurado coñecido como Xan de Preto do século II, a veciñanza do Oimbra viaxa no tempo para revivilo pisado tradicional da uva tal como facían os seus antepasados. Pois bueno, a sensación é dache así un cosquilleo nos pés, pero bueno, é recordar a nosa niñez cando se facía nas casas de cada un particular. Isto é moi de antaño e tal, isto xa non o conocemos nós, chamamos os lagares dos Mouros, sei que na historia versión popular, e estamos recreando que fora unha antigua pisa de antaño. Xa desde o ano 2018 que empezamos e recórdanos que de pequena pois se pisaba así e se facía así o viño. Entón, bueno, pois é volver ás nosas raíces e un ano máis aquí o estamos facendo. O que antes era unha xornada de traballo agora é unha festa histórica que serve para lembrar a súa herdanza vinícola e do lagar sai o primeiro mosto do que será o viño. Isto parece champán, mira que viño. Ainda non o probei, pero penso que debe estar bo. Porque isto é o mellor hora da uva, é o mosto. O pisalo sale cagando leche el mosto, despois se prensarás un pouco e saldrá un pouquiño máis. A historia do municipio está ligada desde sempre ao viño e esta xornada serve tamén para que os máis pequenos coñezan os labores tradicionais. Un pouco revivir o pisado tradicional, volver ás nosas raíces. Temos uns dos mellores viños do mundo, de España e de Galicia. Unha festa para pôr en valor o seu patrimonio arqueolóxico, cultural e enolóxico. O de Oimbre é o Concello de Galicia cunha maior concentración de lagares rupestres, con 20 construcións restauradas que se remontan ao século II na época dos romanos.